Pois eu penso que o segredo do éxito de repetir mandato no Concello de Pontevedra ten moitísimo que ver con pois a seriedade, a continuidade, a existencia dun proxecto importante na cidade que ademais transformou a cidade nos últimos anos e é percibido pola cidadanía, por unha grande maioría da cidadanía, pois como un modelo alternativo, como un modelo de recuperación da cidade para os cidadáns e que fai que, bueno, pois a cidade sea unha cidade que medre, unha cidade que ten unha alta calidad de vida, unha alta calidad de urbana e é un lugar onde os cidadáns, según os nosos datos, pois máis do 90% están encantados, están contentos, están de vivir na cidade de Pontevedra, non? Por lo tanto, eso eu creo que a parte máis fundamental para conseguir estas cuestións hai que ter, obviamente, un proxecto de cidade, pero logo tamén certa continuidade e un equipo de xente pois traballadora, honrada, con ideas e que ten como punto de mira única e exclusivamente o interés xeral da cidade de Pontevedra e do Concello de Pontevedra, non? E iso foi o que viñemos facendo nos últimos tempos e quizá neste último mandato é onde mellor se percibeu digamos ese resultado dun modelo determinado que fai que hoxe por hoxe Pontevedra sea unha cidade que ten reconocimentos exteriores, que ten elevada a súa autoestima, que os pontevedres están orgullosos de vivir nela e polo tanto, nese sentido, os resultados electorais son en fin, veñen dados, non? Por ese traballo serio e riguroso durante os últimos anos, non? Pois a verdade é que sí, non? O ser alcalde da cidade máis grande que goberna o BNG en Galicia pois é unha responsabilidade, é un orgullo, pero tamén é unha oportunidade para demostrar a cidadanía e os galegos en xeral de que o BNG ten capacidade de goberno, non só ten capacidade de goberno e de xestión, sino que ademais goberna e xestiona con un plantexamento na posta en valor do noso patrimonio, do noso, en fin, dos nosos concellos, buscando sempre a máxima rendibilidade e pensando sempre no benestar en principio da cidadanía. Eu son dos que penso que cada cidade ten que buscar o seu propio deseño, o seu propio modelo, independentemente de que o modelo urbano que nos estamos desenvolvendo pode ser aplicable a todas as cidades e de feito debe ser aplicable, e hai moitos aspectos da vida municipal no que se refire, por exemplo, a recuperación do patrimonio, a seguridade vial, a cohesión social, a promover, potenciar o comercio local, que é un dos digamos, sectores que máis emprego xenera na cidade e que máis reinvirte os excedentes económicos na propia cidade, é absolutamente importante todo eso, por lo tanto pode servir de modelo para calquera cidade. E eu creo que ademais este modelo que estamos desenvolvendo, que é un modelo, digamos, que baseado nas propostas, non, máis avanzadas que poden existir no Estado, en Europa e no mundo, é un modelo inevitable no futuro, non? As cidades, si queren ser cidades habitables, si queren ser cidades seguras, cidades nas que realmente teñan calidad de vida para vivir e traballar nelas, ten que ser unha cidade na que hai que tomar unha serie de decisións, mayoritariamente e de unha forma ademais ineludible a restricción do tráfico privado, do vehículo privado dentro do centro urbano, potenciar modelos de desplazamentos alternativos mayoritariamente peonís. As cidades teñen que ser cidades compactas, cidades con multiplicidade de usos, de maneira que os cidadáns poidan vivir e traballar e disfrutar dos espacios públicos, non? Cun plantexamento de recuperación e de posta en valor des espacios públicos enchéndoos de actividade comercial, cultural, festiva e de ser un espacio agradable.
Eso é positivo para o comercio, é positivo para a convivencia, é positivo tamén para o turismo, que é un sector que ademais en Galicia ten ainda un longo recorrido, non? Por lo tanto, nós estamos traballando nesa línea e creemos que neste momento, cos recoñecementos que tivemos a nivel de Estado, a nivel exterior, a Galicia e a propia cidade, está a xente mirando para nós de alguna maneira, e ademais creo que estamos nun modelo que é o modelo que máis futuro ten, o único modelo posible na práctica, non? Bueno, eu quero en primeiro lugar decir que isto é un éxito eleitoral e un éxito de xestión municipal. Ten moito que ver, como dixen ao principio, con ter un proxecto de concello e de cidade, senón é imposible o que nos chamamos na campaña rumbo certo, con rumbo certo ou sin rumbo certo non hai vento favorable. Quer dizer que tú tens que ter un obxectivo e un plantexamento claros para ir podendo acadar melloras sustanciais dentro do desenvolvemento dese modelo, non? E outra cuestión, eu quero deixar moi claro que o alcalde preside indiscutiblemente e hai unha figura importante, non? De cara, bueno, pois a cidadanía, de cara, digamos, é a cabeza visible, non? Pero detrás de todo o alcalde ten que haber un equipo de xente que traballe moito e que sin ese equipo de xente sería imposible poder levar adiante o proxecto. En segundo lugar, eu creo que hai que apoiarse sempre a nivel social nos sectores máis dinámicos da sociedade. Todas as cidades e a cidadanía ten interés en participar na política municipal, ten interés en mellorar a súa calidad de vida, e a participación é un tema absolutamente fundamental e ademais vai a ser unha das nosas enfoques de potenciación cara ao próximo mandato, non? Pero ten que haber unha participación da xente máis activa, máis dinámica da sociedade, que faga que os proxectos poidan levarse adiante, non? Polo tanto, a miña recomendación pois é esa, é definir claramente o que se quere, contar coa participación de todo o mundo e tratar de facer dese proxecto un proxecto asumido pola maior parte, pola grande maioría social da cidadanía. Nós falamos de que Pontevedra é un proxecto común de todos e gústanos, e nos gustou sempre, nos gustará no futuro, pois contar coa opinión de todo o mundo. Todo o mundo que lle queira a cidade, todo o mundo que lle queira a Pontevedra e que lle queira ao país, ten algo que aportar para a súa mellora, e iso, desde logo, eu creo que é unha das claves do éxito do noso goberno. A cidadanía de Pontevedra e tamén de moitos concellos do país pois non concedeu maiorías absolutas, polo tanto, sí que hai unha maioría social representada, neste caso polo BNG e por o Partido Socialista, abrumadoramente amplia, non? E que bueno, pois representa unha grande parte da población. Eu creo que o razonable e o xusto e o que entende a cidadanía é que, se non hai maiorías absolutas, pois que as forzas políticas, neste caso BNG e Partido Socialista, cheguemos a acordos de goberno que con un plantexamento serios, rigurosos para todo o mandato, obviamente atendendo ás especificidades de cada grupo, pero tratando de pensar única e exclusivamente no beneficio da cidade de Pontevedra e do Concello de Pontevedra, non? Neste sentido, a nosa valoración dos pactos anteriores é positiva, polo tanto, neste mandato acabamos de rematar, de asinar tamén un pacto, obviamente diferente na medida en que o BNG é unha forza mayoritaria dentro dese goberno de coalición, pero a mí me parece que eu valoro positivamente os gobernos de coalición, porque obrígate de alguna maneira a aquilatar as cousas, a pensar, a chegar a consensos, a chegar a acordos, a darlle unha volta máis aos temas, e iso en xeral é positivo. Claro que se tuveras maioría absoluta podías actuar de forma máis directa, máis expeditiva, máis probablemente con máis celeridade, non? E ao mellor incluso en moitos casos pois sería ventaxoso, non? Pero eu tampouco vexo mal o tema dos gobernos de coalición, porque como dixen antes te obligan a aquilatar esas cousas, non? En todo caso, nos chegamos a un acordo que entendemos que é equilibrado, que máis ou menos responde aos resultados eleitorais,
tomamos decisións ademais importantes de enfoque de goberno para estes 4 anos, no sentido de que somos conscientes de que estamos nunha situación económica difícil, polo tanto temos que intentar recortar gasto corriente para poder acceder a crédito que nos permita facer un mandato investidor e que xenere tamén actividade económica en moitos sectores e que ao mesmo tempo dea solucións aos problemas que teñen os cidadáns e melloren a súa calidad de vida, servicios e equipamentos. Eu creo que foi un pacto equilibrado, do que estou plenamente satisfeito, e o que é mellor é que estamos satisfeitos os dous grupos políticos. Por lo tanto, é unha garantía de bo funcionamento, unha garantía de estabilidade, unha garantía ademais de executividade de cara ao futuro, e eu espero que así ao final do mandato valoren os cidadáns de Pontevedra, non? Ben, pois para este mandato, que é un mandato especial pola crisis económica que estamos a padecer, de todas maneiras, o Concello de Pontevedra é un concello que fixo unha política de austeridade e rigurosidade durante os mandatos anteriores, e estamos nunha situación financeira boa comparativamente con outros concellos. Digamos, as prioridades son, en primeiro lugar, intentar manter a actividade municipal o máis alta posible, intentar facer os maiores investimentos posibles e inyectar diñeiro na economía do concello, de maneira que se xeneren ou que se disminuya ou polo menos non aumente as dificultades que están pasando moitas familias das cales pois moitos dos seus membros están no paro, non? Ao mesmo tempo, queremos continuar con unha execución de moitas infraestructuras que neste momento están en marcha, como pode ser o tema de resolver o tema do Nudo do Pino, desenvolvemento da Avenida de Vigo, rematar a Ponte das Correntes, rematar a Ponte de Monteporreiro. Intentaremos executar, se non chegamos a acordo coa Xunta, pois un tramo importante da ronda urbana para mellorar a mobilidade perimetral á cidade de Pontevedra, que durante moitísimos anos estuvo absolutamente sin ningún tipo de investimento por parte das administracións, tanto central como autonómica. Polo tanto, seguiremos nesa línea, seguiremos dando servicios e equipamentos aos cidadáns. E hai un tema fundamental, que é o tema da participación. Vamos a dedicar 6 ou 7 concelleiros prácticamente exclusivamente ao contacto cos cidadáns, a escoitar e a priorizar as actuacións tendo en conta as opinións dos cidadáns. E logo queremos, este vai a ser o mandato do rural. En Pontevedra hai un rural moi grande, hai 20 e tantos mil habitantes que viven nas 15 parroquias do rural, e queremos facer unha inversión e queremos facer unha priorización das actuacións nas parroquias e nos barrios máis periféricos, para trasladar a estes barrios periféricos e as parroquias, digamos que os elementos máis importantes e posibles de calidade urbana que xa existen no centro urbano e nos barrios da cidade, non? Estamos a falar de núcleos de centralidade parroquial, donde prime a seguridade, donde prime a accesibilidade, donde prime, bueno, pues a calidade de vida, relacionada tamén coa, digamos, con eses centros, hipotéticos centros da actividade parroquial, donde está pues o colexio, onde está o pabellón de deportes, onde está a igrexa, o cementerio, a casa de cultura, o centro cívico social, etc. Intentar trasladar eses elementos de calidade urbana ao rural de Pontevedra, amén de continuar, obviamente, coa dotación de servizos, de equipamentos, de rede viaria, de saneamento, de abastecemento tamén, se é posible, non? En resumen, podía ser eso, inda que quedanme moitas cousas no tinteiro, non? O tema de Ence é un tema recurrente nos últimos anos, non, na cidade de Pontevedra. Eu creo que logramos pois que a grande maioría dos cidadáns de Pontevedra, da súa comarca, entendan e aposten por recuperar a ría. Eu sempre prefiro falar de en positivo, é dicir, queremos recuperar a ría. A ría de Pontevedra é unha ría das máis ricas de Galicia, é un ecosistema medioambiental e productivo único no mundo, non? E desde logo non podemos trasladar a ría de Pontevedra, sí que podemos, obviamente, trasladar unha empresa que nunca debe ubicarse aí, non? O que temos é unha dificultade moi grande, en primeiro lugar, que a empresa non quere, porque está moi a gusto
na súa ubicación, ten terreos gratis, ten agua prácticamente gratis, ten o porto cerca e ten ademais pois eucalipto, materia prima barata na comarca de Pontevedra, na provincia de Pontevedra, que lle fai que sea moi rendible a súa ubicación nesta zona, non? O que pasa é que eso non están dispostos a aturar os cidadáns e obviamente tampouco o Concello de Pontevedra. Por lo tanto, temos que mandarlle mensaxes claras de que ten que buscar un proxecto alternativo, elaborar un proxecto industrial alternativo con todas as garantías medioambientais noutra ubicación, porque senón está abocada directamente ao peche, non? Non imos a consentir que se manteña máis alá do 2018 e, desde logo, intentaremos por todos os medios que o seu traslado sea anterior ao 2018. Pero para iso hai que contar tamén con outras administracións. As competencias de ordenación do territorio, as competencias industriais, son competencias exclusivas da Xunta de Galicia, non? Por lo tanto, a Xunta de Galicia ten que colaborar e, sobre todo, mandarlle mensaxes claras á empresa de que non pode seguir producindo en Lourizán. Ten unha ocasión moi boa neste momento porque están a caducar as autorizacións ambientais integradas que necesariamente teñen que ter as empresas para seguir producindo en Lourizán, tanto ENCE como el NOSA, ¿no? Nos creemos que neste momento hai motivos máis que suficientes para non conceder esas autorizacións ambientais integradas, co cual eso sería unha mensaxe clara e directa e obligaría a empresa a mover ficha. En este sentido, eu creo que o que está fallando é, digamos que esas mensaxes, esas mandadas, pero no DOGA, vamos, no Boletín Oficial da Xunta de Galicia, de maneira que a empresa non reciba única exclusivamente mensaxes pola prensa, mensaxes en época electoral, vontade política de, pero que logo resulta que ao final, cando hai que tomar decisións, se sigue perpetuando, se sigue consentindo que ENCE este aí. Por lo tanto, eu creo que se deron pasos positivos, o Partido Popular aparentemente cambiou de posición, o Goberno Central en principio está pola labor de que eso se ten que trasladar, a Xunta dice de boquilla que sí, pero logo ao final non está actuando como ten que estar actuando para que a empresa reciba un recado claro de buscar unha ubicación alternativa se quere seguir producindo neste país, non? Por outro lado, indiscutiblemente, a posición de recuperar a ría, de utilizala para usos propios dun espacio marítimo terrestre, de marisqueo, de pesca de baixura, de esparcimento, de deportes náuticos, etc., de turismo, e mesmo incluso de crecemento da propia cidade hacia Marín, non? É absolutamente fundamental, a parte da cuestión de mellora medioambiental, tanto a nivel da propia ría como a nivel do medioambiente aéreo, non? E tamén do que significaría recuperar, digamos, que o bosque e poñer coto tamén a eucaliptización, que nos, de alguna maneira, nos ten abocados a os incendios forestais cada 3, 4 ou 5 anos, porque, bueno, todo o mundo sabe que o monocultivo é negativo, non? Para o medioambiente, non? A financiación local dos concellos en xeral a nivel de Estado é insuficiente, en Galicia moito máis, na medida en que pois Galicia ten unhas condicións específicas, non, de dispersión da población, de multiplicidade de núcleos, de envellecemento da población, que requerirían unha modificación dos criterios a hora de financiar os concellos, non? Porque non é o mismo dar servizos a uns cidadáns que viven nun núcleo urbano determinado que dar financiación a cidadáns que viven en 400 ou 500 núcleos rurais en 120 km cuadrados, que iso multiplica por 2, por 3 ou incluso por 4 os gastos de dotación de servicios aos cidadáns galegos, non? Neste sentido, nós reivindicamos unha modificación, digamos que das reglas de xogo, de maneira que se teñan en conta tanto a dispersión da población como o envellecemento, etc., non? Por outra banda, a austeridade ten a caber, a situación crítica, a situación de crisis é moi importante neste momento. Obviamente, os concellos que temos feito os deberes con rigurosidade e, desde logo, non tiramos da manta máis que do necesario, bueno, pois estamos nunha situación máis ou menos
razonable, non razonable, inda que nestes últimos tempos se perderon moitas entradas, digamos, de ingresos que son mayoritariamente da Administración Central, dos ingresos do Estado por un lado, dos ingresos da Xunta por outro, e tamén dos propios ingresos do Concello unidos á actividade económica, a promoción de vivenda, etc. ¿No? Por lo tanto, hai que facer unha análise seria dos orzamentos e intentar reducir o que non se reduceu hasta ahora, o sea, reducir ao máximo o que sea o que non sea imprescindible, porque realmente superfluo, realmente gastos nos concellos superfluos e no Concello de Pontevedra especialmente xa non hai, ¿no? Entón, si queremos seguir facendo investimentos, si queremos seguir facendo equipamentos, dotando de servicios e mellorando eses servicios a todos os cidadáns, temos que facer un esforzo de reducción de gasto corrente, mesmo de reducción de gastos de personal, para intentar poder seguir facendo esas inversións que son fundamentales para activar a economía, ¿no? A situación é crítica e, desde logo, eu creo que se teñen que tomar medidas, non, a nivel de Estado, probablemente para garantizar que os concellos ou se lle quitan competencias, as competencias que non son propias, que son impropias, ou que non exercen outras administracións, como pode ser a Xunta de Galicia, etc., etc., ou senón tenemos que ter unha maior financiación, un maior porcentaxe digamos, do orzamento do Estado, dos fondos públicos. Neste momento estamos utilizando un 12, un 13% as administracións locais, hai outros países que chegan hasta o 50%, pero tamén é certo que teñen máis competencias. Nos defendemos ese incremento entre o 13 hasta o 20, 25, pero xa nos daríamos cun canto nos dentes cun 18 ou ou incluso cun 15%, ¿no? Que nos permitiría compensar a rebaixa de ingresos que tuvemos nestes últimos anos pola baixa, obviamente, dos impostos do Estado, ¿no? Eso sería unha solución a curto plazo, e outra solución, obviamente, sería racionalizar, digamos, as competencias de cada administración, de maneira que non estuviéramos nos sustituindo a outras administracións que nos está hipotecando e que nos impide dar servicios que realmente son servicios propios do Concello, ¿no? Pero respecto a existencia de distintas administracións, bueno, Galicia, e bueno, desde que se estableceu o Estado autonómico en comunidades autónomas que teñen unhas competencias ou que a veces non exercen, pero son unhas competencias moi claras, indiscutiblemente mantivéronse tamén as diputacións. Eu quero recordar que nas comunidades autónomas uniprovinciais as diputacións desapareceron. Nas comunidades autónomas que teñen varias provincias tamén deberían desaparecer as diputacións, ¿no? Con cual se clarificaría de alguna maneira o mapa administrativo e as responsabilidades e as competencias que cada administración ten. Eu creo que debería haber unha clarificación nese sentido, unha reordenación dese mapa administrativo, de maneira que indiscutiblemente a Xunta de Galicia tiña que ter maiores competencias que non ten neste momento, que tiña que producirse unha segunda descentralización, pero do Estado hacia as comunidades autónomas, inevitablemente. Eso sería afondar, obviamente, no Estado autonómico para chegar a unha verdadeira capacidade de autogoverno, que no caso, por exemplo, das nacións do Estado, como pode ser Galicia, Euskadi e Cataluña, debería ser prácticamente total, porque creo que temos o dereito, non, de autodeterminarnos, e o dereito de ter capacidade de decisión sobre moitas cuestións que son fundamentales. Polo tanto, unha descentralización hacia as comunidades autónomas, con competencias en prácticamente todas as cuestións que permitan incidir sobre a economía e o desenvolvemento económico e a mellora de calidad de vida dos cidadáns. O Estado debería ter unhas competencias residuais que se referirían, obviamente, pues, ao tema de defensa, relacións internacionais, etc., etc., pero o demais debería ser competencia das comunidades autónomas. Logo, os concellos, ben financiados, cunha clarificación de tamén de cales son as súas competencias, e en todo caso unhas entidades intermedias que terían que ter
que podían ser pues comarcas a nivel rural, áreas territoriales urbanas, áreas metropolitanas, grandes áreas metropolitanas ou como se chame, pero que desde o meu punto de vista non teñen sentido ningún, nin teñen operatividade ninguna neste momento, mentras non se modifique ese mapa de competencias, ese mapa, esa redistribución das competencias administrativas das distintas administracións. Non ten sentido, as áreas metropolitanas neste momento solamente se diferenciarían de unha mancomunidade en que, bueno, en nada, porque non teñen tampouco orzamento propio, nin teñen entidade propia, e as competencias terían que ser cedidas polos propios concellos a esa área metropolitana ou mancomunidade, ou terían que ser cedidas pola Diputación, no caso de que se desaparecera, ou pola Comunidade Autónoma. Por lo tanto, eu son partidario de remodelar o entramado administrativo, porque hai demasiadas administracións e hai unha serie de competencias impropias que están exercendo os concellos, e ademais competencias tuteladas, competencias que realmente competen, para valga a redundancia, a varias administracións, e se pode producir pois o caso de que esteamos pois traballando en servicios sociais a Diputación, a Xunta e o Concello, cando deberíamos coordinar absolutamente todos eses temas, e se están perdendo cartos e duplicidades que non son boas para os cidadáns. Por lo tanto, claridade nas competencias de cada administración, disminución de administración, neste caso da Diputación, e en todo caso dotación de competencias e de orzamento para que certas competencias que os concellos non poidan exercer individualmente se exerzan de forma comunitaria, en mancomunidades, en comarcas, en áreas metropolitanas, para que realmente dar un mellor servicio aos cidadáns por problemas de economía de escala, diseño de rede viaria, ordenación do territorio, etcétera, etcétera, ¿no? Esa é a nosa posición, e eu creo que non vai a quedar máis remedio que ir a un plantexamento deste estilo, e desde logo que non estou de acordo é que nun momento en que existen a Administración Central, as Diputacións, os Concellos e tamén a Administración Autonómica, creemos outras áreas metropolitanas que ao final, sin competencias, que o que van é a complicar máis o mapa administrativo e non van a resolver os problemas. Indiscutiblemente, os concellos, e no Concello de Pontevedra está actuando cunha visión comarcal desde que eu presido a corporación, no sentido de que hai certas actuacións que estamos facendo de maneira consensuada con concellos de arredor que queren. E fixemos, pois estamos nun plan de desenvolvemento rural, no líder, pois conxuntamente, estamos nun plan de dinamización de produto turístico, se chama Terra de Pontevedra, tamén conxuntamente, e ademais por iniciativa do Concello de Pontevedra, porque creemos que temos moito que ofrecer, máis que ofrecer conxuntamente que individualmente, pero a experiencia é que cando hai fondos para que poidan funcionar, digamos, esas mancomunidades funcionan, e cando o que se trata é de que os concellos cedan competencias e cedan orzamento para que funcionen as comunidades, xa a cousa non vai tan ben. Por lo tanto, é imprescindible reorganizar o mapa administrativo, que desaparecen as diputacións, e dotar de competencias a eses entes intermedios que se poden chamar comarcas, que se poden chamar áreas metropolitanas ou que se poden chamar áreas territoriales urbanas.